Pola mañán e tarde co cuarto campeonato de petanca Festas do Cristo nas pistas do Chao, organizado polo Club de Petanca daqui do Barco, e logo pola tarde, ese día 10, será o descenso do SIL, que terá dúas partes: a parte máis popular, que é o descenso turístico e popular do SIL, que empezará sobre as 4 da tarde, pois coas lanchas, cos kayaks e con ese todo tipo de embarcacións. Estará ademais amenizada por un DJ ali situado na zona do Cachón das Casas Baratas, e habrá premios para disfraces, equipos, etc. Logo ás 5 da tarde partirá desde a estación de tren o tren fluvial de carácter gratuito, evidentemente hasta que se complete o aforo, e irá acompañado por unha charanga como estes últimos anos, e logo ás 6 da tarde pois dará comenzo o 54 descenso internacional do SIL. A estas alturas ainda non sabemos o nivel de participación, si que esperamos que sea unha participación alta, aínda que este ano parece ser que hai unha proba ese mismo día tamén, creo que na ría de Aldán, que, bueno, pois que non nos gustou gran cousa que este esa proba aí, porque nunca houbera outra proba facéndolle competencia ao descenso do SIL. A ver, a que falar cos do Morrazo, a ver... Tamén ese día no pabellón de Calabagueiros ás 7:30 da tarde se celebrará o quinto memorial Jesús Carrera, o deportista que fallecera nun desgraciado accidente do Pizarras Tres Cuñados. É un partido de fútbol sala no que o Pizarras Tres Cuñados se enfrenta coe Sala de Ponferrada, e xa o domingo pois ás 6 da tarde será a 34 edición da Milla Urbana no Malecón, con todas as categorías como todos os anos, absolutas e a carreira popular para todas as idades. E ese mesmo domingo pois tamén hai un partido de fútbol moi importante, porque é o inicio da Liga, e ademais constame, porque así mo dixo o presidente, que pediron eles expresamente, pedironlle á Federación que o primeiro partido se celebrara como empezaba a Liga nese fin de semana, que se era posible que se celebrara en casa, no Barco, e ese día pois xoga o C de Barco co Arousa. E tamén hai, aínda que non é un tema deportivo, si que ten que ver co deportivo, que é esa exposición a homenaxe a Luís Nogueira, que se celebrará ou que estará aberta ao público na Sala Banca, unha exposición na que se lembra a figura do gran lanzador de xabalina de San Vicente de Leira, e que, repito, estará na Sala Banca daqui do Barco. E por último, para rematar o tema deportivo, o mércores día 14, o madrugón, ás 8 da mañán, pois como todos os anos, e aí sí que estades convidados todos, porque aí o único que hai que saber é flotar, e pouco máis, porque o río xa se encarga de arrastrar a un río abaixo. Lógicamente, pois o gran premio dese madrugón é a chocolatada para todos os participantes, é dicir, aquel que non participe, pois evidentemente o chocolate estará só a disposición dos participantes. E así que convido a todas as barquenses e barquenses a que o día 14 ás 8 da mañán estén co seu traxe de baño ou co que consideren oportuno para facer ese descenso tan emblemático do río.